Pois está visto que a marica ten máis ansia do traballo e ás veces do conto cas veciñas que a de facer de comer. Bueno, pois será cousa que vai apranando unhas patacas, senón de seguro co xantar non vai vir nin pa hora da merenda. Pódese pasar? Pasa, pasa, está a cociña. Bos días, tío Farruco. Hola, bos días. Aí és ti, Carmeliña. E logo que te trae por a coa? Pois veño xunto da tía Marica, que me dixo que me ia aprender a calcetar. Que quis caer a calceta moi ben. E non a calcetar, ó. Ás veces, inda che calcetas te sin fío. Pois mire que lle debe de ser difícil calcetar sin fíos. Ui, a Marica para unhas cousas tenche unha habilidade ordemos. Pero polo que vexo parece que non está. Pois non, ó, non sei por onde raio andará. Eu, por esa tarda, xa me puxen a pranar estas patacas, porque senón, de seguro que a comida do xantar non vai vir nin pa hora da cea. Esa lle boa idea. Bo, a idea será che boa, pero eu este traballo nin lle dou moito xeito, nin che me gusta moito. Se non fora polo de comer, de seguro que ainda me tiña máis presa levar a cachorro ao boi que se comenzou a andar estes días, é seguro que cando a leve xa non vai ser a tempo. Xa, e logo onde a leva? Levo a cerca, levo aí a casa do Antón, da aldea de Riba. Pois, se quere levo xa ele. Na mentres, a ver se chega a tía Marica. Ben, muller, non será cousa que ti vayas coa barco ao boi. Ui, non lle vexo por que non. Na miña casa xa llas teño levado, e se lle digo a verdade, ainda lle me gusta máis levar a vaca ao boi que planar nas patacas. Pois mira, tío, que ás veces di a miña Marica que eu non penso como a máis, e nisto das patacas xa somos dous da mesma idea, Centella. Pois vou ahora nunha carreira, onde ten unha corda para prendela. Muller, nese caso, xa será a cousa de que te aprenda eu. Non fai falta, que a cachorra é mansa. Bueno, pois, colle unha corda cada vez aí no cuberto de fora. E leva logo, leva logo. Vou ahora nunha carreira, deica logo. Moi ben, deica logo. Bos días, señor cura. Bos días, Carmela. E logo por onde vas, rapaz? Vou con esta vaca do tío Farruco. E logo por onde a levas, muller? Lévolle o boi a casa do tío Antón da aldea de Riba. Vaya, muller, vaya. E logo eso da vaca. Non sería cousa do Farruco? Non, señor cura, non. Isto da vaca non lle cousa do tío Farruco. E logo de quen, muller, de quen? Isto da vaca é lle cousa do boi.
iba sendo horas que viñera só. Unha vez cando pode. Ou pensas que non hai máis que facer que estar na casa? Muller, xa sei que hai máis que facer, pero por unha cousa non se debe deixar outra, que máis aínda que o que se deixa é o de comer. Claro, ti non pensas máis que en comer. Muller, chegada a hora, o primeiro é comer. Tamén hai que pensar no traballo. Bom, eu xa traballo como un burro todo o día. Cada un traballa como o que é. Bueno, indireitas non é... Pois, boa falta che fan. Yo de burro refírome a que cantas veces che levo dito cos dous soros arreglámonos mal. O que nos facía falta era un rapaz que polo menos non fora cas vacas. Xa, pero do rapaz non será cousa miña, ou é que tamén me queres botar a miña culpa? Eu que sei, outros téñenos. Ata que demo, porque teñen outras mulleres. Se eu tuvera outras mulleres, cada tamén os tiña. Ti sempre esbardallas e nunca sabes o que dis. Bom, eu que non sei, é para nada as patacas. E para máis tes aquí un raio dun coitelo que parece que en vez de fío ten dentes. Trai Paco, que ti, a estos traballos da casa, nunca lle deixes traza. Ou é que faz así para que non che manden? Bom, non che digo que algo de xo non haxa, ó. Pero mira o raio do coitelo como me puxo os dedos. Mira que gordas as planas, non ves que así non renden nada? Ainda me renden a min menos os dedos, centella. Tanto aló, que ti, o que te posa lerear, sempre leva as cousas que non teñen xeito. No, xa, ó, para darlle e sacarlo xeito ás cousas, abondas ti. Pois claro que yo dou, é mellor que ti. Ben certo é que a que non ten a boa, faise a boa, ó. Bueno, é ben certo, o que eu fago para ti sempre está mal. Bueno, sempre non, ó. O que pasa que ás veces ti, canta menos razón tes, máis queres ter. Pois eu sigo ca idea de traer un rapaz, inda que sexa de criado. Dese xeito, eu teria máis tempo para facer as cousas da casa. E ti non te queixarías tanto. É millor co rapaz, que ao fin e ao cabo, o que máis faría sería ir carvacas. Non sería mellor que mercáramos unha chifánfano deses que as torna un arame que se lle pon pendurado dun pau? Ese chisme, ese ten corriente, e eu a corriente teñolle medo. Pois a corriente non che mata a ninguén. Eu tiño che levado a ti moitas veces e ainda non me pasou nada. Non sei a que clase de corriente te refires, pero sexa a que queira, de seguro que non me levas tanta. Pero bueno, deixemos eso, e que vira no do rapaz. Anda. Bom, mira, eso do rapaz, inda que estuvera ben, onde topas un é por riba que se xa axeitado, ó. Pois, se queres saber, se lle teño botado ollo a un. É onde, ó. Aquí na mesma aldea, o fillo do Xan. Bueno, pero ti non cavilas, ti estás mal do caletre, ó. Non ves que o Xan leva tempo no paro? É como todo se pega. O fillo no paro, non sei se... Ou o pai no paro. Non vas dar botar o fillo a andar, no. Eso non lle fai, o rapaz é espabilado. Oh, que espabilado reino eu ben, ó. Mira que lle levo dado carreiras para pillalo na mazás e nas castañas. E ainda non dei conseguido. Pois, peor sería que fora parvo. Non sei que queres que te diga. Se cumple eso de que o traballo é dos parvos, se cadra ainda era mellor. Bueno, pero ao fin de contas non sei para que lle damos tantas voltas. Porque ainda non sabemos o rapaz quer vir para a nosa casa. Coido que sí. Xa falei con el e máis cos pais e por ele non se perde. Están todos de acordo. Pois, bueno, por min que veña. Se é de xeito, millor. E se non, pouco camiño perde que ten a casa cerca. Pois non espero máis. Vou no ir buscar. Bueno, pois alá tía, a ver que sale daí.
Xa estou de volta, e xa te metín a vaca na corte. E sabes que ao que marchaches deime conta que non che deron os cartos para que lle pagaras ao Antón. Non xa, pero xa lle dixen ao tío Antón que vostede lle pagaría logo. E el non puxo reparo, xa que ten por costume non cobrar a primeira vez, pois hai que voltar de novo. Ben, e sabes que és moi espabilada, ó. Vai, estás ao cabo de contar de todo. Mire, e logo a tía Marica ainda non voltou. Non, voltou, ó, pero marchou de novo. Vai alá na casa do Xan, a ver se o fillo Antón nos quere vir de criado. Ben, logo case será mellor que me vaya e volta a noitiña a ver se a pillo na casa. Pois, case che será millor, porque é logo que ven a noite. Como non se ve para traballar, nin hai xente fora pro conto, ven vindo populeiro como as galiñas. Ben, pois hasta noite, tío Farruco. Hasta noite, Carmeliña, e moitas gracias pola axuda. Farruco, aquí tes o Antón, mira que de contado veo. No, que espabilado sei no eu ben, Como lle vai, tío Farruco? Home, non tan ben como quero, pero vamos tirando. Diga bo a min. Non me dirás que te a vida complicada aos teus anos. Déjame ver. É lo que che pasa, ó. É que na miña casa non somos todos iguais. Home, xa, uns serán máis grandes, outros máis pequenos, uns máis vellos e outros máis novos. Aparte diso, é que a min gusta o viño, pero non mo deixan beber. Porque o meu pai di que o viño saca a memoria. Pero que saca a memoria o viño, dis que é certo. Non digo que non sexa certo, pero o meu pai bebe e tamén ya saca. E ti porque sabes que lle saca a memoria, ó. Non se acorda de ir ao traballo. Bom, iso é porque está no paro. Eu presumo que o meu pai pode parar, gustalle máis que o de andar. Bueno, ainda que sexa certo, non debes dicir eso de teu pai. E se non digo eso, case non teño que dicir. E a un sempre lle gusta falar dos seus. Bueno, pero de falar é falar, xe é mellor falar ben, digo eu. E logo, polo que vexo no tocante a traballo, non pensas como a teu pai. A min traballar gustame, pero por todo levo modiño. Non sexo demo que me meta moito con el e se me cabrei. Ese será o medo que ti tes, será. Así que logo, estás decidida a vir para a nosa casa. O que me ofreceu a tía Marica, penso que vou estar como un cura. Pero ti ves para traballar ou ves para pasalo ben? Se lle digo a verdade, para dúas cousas. E xa non escasea, que sexa o primeiro. O traballo, claro. Pero xe te diría a Marica máis ou menos o que terás que facer, ou non? Moito non, por ahora só me falo das ofertas. Pois non lle fagas moito caso, non. Porque mira, ofrecer e non dar, faiche o tulo alegrar. Bota de conta que a min faiche un ano que me ofreceu facer uns calcetines de lã para o inverno. E gracias que comprei uns de fío, que senón ainda andaban canelas. Pois o trato non é como dixo, o de traballar, xa o terei que pensar. Bueno, home, eso ímolo a arreglar, ó. Con tal de darche un chisquiño máis de viño, a ver se cho esquecen algunhas ofertas. Se conto cunha gota de viño, xa a cousa pode ter xeito. Bueno, pois sí, home, eso ímolo a arreglar. Mira, ponte pa a mesa, que xa estará a hora de comer, ou non? Vamos alá. Eu para comer non lle son reparado, até no Jordi do meu pai. Para comer non te poñas mareno, eu traballo con recelo. O corpo non é de ferro. Xa. Antón,
No, mellor gustan os torremos cas patacas. Ben, máis ou menos será o mesmo. Quero dicir que teño máis fame de torremos que das patacas. Bueno, pois botalle torremos logo, botalle torremos. Bueno, botarei unha gotiña de viño. Bueno, non che botarei moito, non se xodemo que a esquecia che veña polo traballo. Bote, bote, inda que perda algunha memoria. Inda me a quedar no abondo para algunha cousa. Estar ben o trago, Xa chegou. Logo a min, polo que vexo, tocará mil carvacas. Home, será máis ou menos o que máis pagas. Digo eu, non sería mellor mercar un antifan para os bichis que vai colgar un araño? Home, iso era o que pensaba eu. Pero mira, se mercamos un chisme deses, xa non facía falta tío. Pero alguén teria que poñer o que sacaba. No, ti habilidade non che falta, ó. Pero mira, pa esta casa, ves pa traballar, que pa ter ideas, xa che chega a marica. É o decir, ó. Oilo de decir, acabouse. Agora o que hai que traballar. E logo, que quere que faga? Pois mira, ao acabar de comer, leva as vacas ao prado de riba e deixalas quedar ca cantela cerrada, que ali paran solas e volve logo para a casa. Bueno, espere logo que acabe. Parece que a máis de fame tamén ter sede, Home, é só todas as horas, con tal de que sexa viño bo. Oh, no, ti, polo que vexo, o viño alegra a cara, Home, alegra a todos a bebida, cando te enxe farga. Bueno, estar de apetito, va. Oxe, Pero acaba logo que xa empezamos a comer tarde. Se acabamos comendo hasta a noite, depois xa será hora de deitarse no lugar de ir traballar. digo xo eu. Boa dado. Bueno, O que che parece do rapaz? É espabilado. e non ha ser espabilado, por riba de espabilado, xa che meteu unha pinta de gaiteiro dos demos. O que pasa é que é pequeno. Según vai amedrando, a dira millor. Bueno, din que de pequeno verás que boi terás. E este eu non sei se pro traballo teremos que lle marcar unhas pilas que non se vai apurar moito para a miña maneira de ver. Bueno, pois irei coller as ferramentas que habrá que comentar o labor, porque xa comemos tarde e se non imos traballar vai ser o día xa sin fazer nada. Pois eu tamén vou a ver se lle dou unhas veces aos porcos para deixalos arreglados. Bueno, pois pareceme ben, ó. Bueno, pues vamos a lo.
ya anda. Este burro que ten. Este burro non ve. Anda, burro. O farruco, o farruco. Aquí metemos unha trampa. E non ve. Vai deste ala burro, anda. Bueno. Este tiene que ir a ver si lo vuelvo. Anda, burro. Ma xa tiñas ganas de ver, to. E lo, cai de novo, Uxio, cai de novo. Pois verás, estou encaminando e vou ter que volver a vender o burro, me vendí. E logo, O burro non é como ti me dixete. e lo que lle topa só. O burro é torto. Que vai ser torto, non ves, é direitinho como o fusto. Direito do corpo sí, pero é torto e non ve dun ollo. Bo, eso xa sabía eu que o burro non vea lá moi ben dun ollo. Sabía ti, pero non dixete nada. Bo, onde non xo dixen porque non coido que teña moita importancia que un burro non vexa moi mellor ou peor. A importancia para ti non terá, pero para mí é moita. Bo, catérame, cater, vamos a ver. O burro, de andar de cabalo, peda bundo. Ou é que o queres palelo periódico? Pois mira, teño pensado volverche o burro. Ai, terás, ó. Terás pensado, volvo-mo. Agora, ao devolverche os cartos. Eu ainda non o teño pensado. Non me vou polos cartos. Pois si me los 3 gordas eu máis, ti. Pois mellor é que o gordo lo burro, ó. Sí, porque valas ter gordas e moi gordas. E se non, mano, vai que te levan os demos, ó. Ai, a ti non te dan lavado, ó, non? Arredemo. Os demos xuntos non se ferran. Eu, que este non era de fiar, estes tratos con este... Bueno, anda burro, que... A veremos que che fago. A ver, arre. Tens que facer eu contigo. Anda burro. Anda para adiante. Como lle vai, tío Manuel? Ó Mantón, que tal? É logo que faz por aquí, ó. Quería ver como lle anda o carro. O camo. Va, será o outro, porque este, xa ves, está anda bastante ben. Pero o outro, se viñas por el, case perdíchelo viaxe. E logo? É que morreu monta a noite, ó. Eu non sei que lle diron, nin que foi o que non lle diron, pero o caso é que morreu monta a noite. Será agora. E logo para que quería o camo. Bueno, é que se lle quitamos a piel gustaba máis. Bueno, meu ar, ti sempre andas con argalladas ao mocán, non che vale pa nada. É moito máis ese que é vello. A pel xa pouca aproveitadura ten, así que non che vexe moita traza. Eu case é mellor que o deixes aí, porque eu teño ali entre unhos ramallos, nun recanto da eira, para ver se mañá o vou enterrar. Hoxe a noite deixarei no ali, pero é mellor que non andes con esa prea, pola aldea adiante. Ahora, se queres, vou che dar outra cousa que se cadra vai che mellor co can, É que? Teño aquí un asunto que lle pedín ao meu tío e a min non che me vai moi ben porque é un chisco pequeno, pero ti este chaleque se cadra ainda lle buscas a aproveitadura. Se ves que tal, eu dou pa ti. Bueno, Che gusta? os chaleques pa que valen, ó. Están sin mangas, non abrigan nada. Bo, Bueno, se non queres, deixo, olha. Eu dou a tua opinión. bueno, Non tengo nin. pero dame a piel do can. Total, só tes que enterrar. Ainda che Nada, custa menos. nada. A piel do can xa che dixen que nada. Esa prea non podes andar por aí adiante que non che lleves moito atrás. Eso deixamo quedar aí, da miña mão. Se lle digo a verdade, case me fai falta. Vale, che logo. Sí, Bueno, pois che vale, mellor Bueno. para ti, olha. gracias. Bueno, hasta logo. Coño, teño que ir á casa agora. Rapaz, vamos, pide. Chaleco
Mas será que non perdemos a parca me fa? A tú, e ti sabes de quen é este chaleque, ó? É meu, como dou ao señor Manuel. É logo como deixas aquí, ó. É que a min os chaleques non me gustan. É logo para que o trouxeches, ó. É que tiña no bolsillo 20 pesos, pero vou ter que volver alá. É logo volver os 20 pesos. Non, ir a ver se me dá outro chaleque con carne. Un outros 20 pesos. Claro! Ai, que demonio, xa vía eu que ti non és de fiar, xa. Bueno, vaille dar de comer ao becerro. Onde me comí ese lambón? Aí onde está? Ah, ha de estar debaixo deste plástico. Non hai nada. Pouco. Ah, carajo, estás aquí, con. Este rabo para aquí. Ai, unha perniña. Pero esta vai me molestar, vou a cortar. Eu non teño coitero. Deixei-no na casa. E se está alguén dentro, deixa-me para cá anda curto. Otto! Otto! Per onde raio andará ese rapaz, ó, que nunca aparece cando fai falta. Ah, coi, é lo que faz aquí, ó. Estou cavilando. É iso que tes aí que é. Son as canivelas. E és outro? É a pé do cano tio Manuel, que lle morreu ontem à noite. Papel do cá. Sácame esa prea da casa centella antes que cheire. Non ha de cheirar que xa vou curtir a noite. Curti? Curti para qué, ó? Para facer unha gaita. Unha gai. Sí, que eu quero ser gaiteiro. Xa me tiñas ti pinta de gaiteiro, xa. Por nesta casa non fai falta gaiteiro. O que fai falta é xente para traballar, centella. Mas se non quere que faga unha gaita, non hai trato, voume. Pois vai, coño, vaite ca gaita para outro lado. Era xo que faltaba, ó. E logo, para onde vai o Antón con tanta presa? É pa andar a dir, muller, pa andar a dir. Vai para a súa casa. O Antón saleu como eu pensaba. Non naceu pa criado. E logo, para que pensas que naceu? É pa que había nacer, muller, pa que había nacer. Naceu pa gaiteiro, centella, naceu pa gaiteiro.